inicio da vacinación cos centros de maiores persoas con discapacidade. Este ano a campaña presenta unha serie de novidades, vanse facer nos centros de saúde, centros asistenciales, non vamos, xa deixamos de lado os vacunódromos, e a vacina de COVID e da gripe vaise poñer aos maiores de 70 anos. Despois o 13 de outubro comenzase ca vacinación dos rapaces, vai haber colexios que cumplan experimental para facer a vacinación en centros educativos elegidos, e tamén a vacinación infantil de 6 meses hasta 11 anos cun intranasal que é moito máis factible e que menos rechazo que o pinchazo. Despois o 20 de outubro sería a maiores de 70 anos e o 5 de novembro a máis de 60 anos. Vai indo secuencial, pero aqueles que comenzan a vacinación poden despois facela máis adiante. Queremos conseguir con esta vacinación pois unha taxa de protección amplia, por en torno ao 70% a maiores de 60 anos, o máis do 65-70% tamén dos rapaces. Temos unha taxa de vacinación moito máis alta co conxunto do Estado, e iso é moi importante porque o que pretendemos conseguir é pois evitar as complicacións derivadas da gripe e tamén reducir os ingresos e tamén aquelas afeccións complementarias que veñen tamén indicadas.